Mantense vivo gracias a persoas como Xosé Luna, porque é importante coñecer o noso país, o noso patrimonio, a nosa arte. Os que somos docentes somos conscientes de que o futuro está nas nosas mans e temos a responsabilidade de conseguir que os nenos coñezan o noso patrimonio cultural, que o valoren e que o respeten. Pero, desde logo, non cabe dúbida que todo isto será moito máis doado contando coa axuda de persoas como Xosé Luna, que cos seus coñecementos, a súa iniciativa, a súa creatividade, a súa honestidade e os seus proxectos fai máis sincero cada este objetivo, pois ele está sempre presente en todo o que implique o futuro da nosa cultura e da nosa lingua. Moitas gracias. O autor do libro As Dragas Mánicas, portanto, Xosé. Bo día, vou falar moi poquinho e as miñas palabras son un auténtico privilexio poder estar aquí, poder compartir con todos vós. Hai moita xente que sabe moitísimas cousiñas do románico e de outras moitas cousas máis. Para mí é un privilexio estar aquí nesta casa de cultura, nesta casa de gastronomía. Me parece que teñen un fichaxe novo aí de un cociñeiro que se chama Borja, que debe andar por aí, que todos agardamos, os amantes da cultura, os amantes da gastronomía. Onte falamos aquí de Cunqueiro, que vaya todo, que a Porta do Sol vaya como un rei. Eso vai querer decir que vai nos ir ben a todos. Bueno, os irmáns Villar, os cinco mosqueteros, e o outro vai por ali, pois os saúdos, os meus parabéns, o meu agradecemento tamén, non, por ter esta casa.